Ourense en Común non presentará emenda algunha reforma da ordenanza que regula o IBI. Din que se no novo texto non están incluídas as propostas ás que o propio PP lles dera luz verde na anterior comisión e ou ben porque ao PP non lles interesa desta volta incluir esas propostas ou porque buscan ralentizar de novo o proceso para non poder aprobar esa rebaixa pactada con Democracia Ourensana. Acaso é que o Partido Popular sabe do suicidio de ter pactado con Democracia Ourensana esta reforma fiscal e necesita un tonto útil que lle presente enmendas para ter de novo a excusa de que a reforma fiscal paralízase por culpa da oposición? Acaso que o Partido Popular está buscando un tonto útil porque sabe que unha rebaixa de 6,5 millóns de euros nos ingresos municipais é un verdadeiro suicidio que vai deixar aniquilada a capacidade inversora deste Concello e necesita, de algún modo, bloquealo? Ben, pois, dende Ourense en Común non imos a ser ese tonto útil. Decímoslo así de claro. Pola súa banda, o alcalde pídelles máis colaboración. Eles son conscientes do que hai e, evidentemente, eles teñen esa capacidade de voto e eles poden votar sí ou non. Ninguén lles pide que formen parte, menos nunca empregamos noso termo de tonto útil, nin, por suposto, quero decir, é o noso obxectivo. Sí que lles pediría moitísimo máis colaboración e moitísima máis concreción nos asuntos.